Ollos chorosos, conxestión nasal, proído na gorxa, esbirros, tranquilos, que non é un anuncio dun mucolítico. Falamos do pole, estarás canso de velo enriba do coche. Doucho os consellos para combatelo en menos dun minuto. Sabías que se dá con maior frecuencia en ambientes urbanos e non tanto no rural? A contaminación favorece o seu efecto. Por culpa desa contaminación, as plantas activan un sistema de defensa que provoca que o pole sexa máis duro e os efectos máis violentos. Ademais, o cambio climático modificou os períodos normais de florecemento e agora os niveis de pole son altos durante todo o ano. Non é cousa das aboas, é real. Canto menos chove, máis intensa é a alerxia, pois a atmosfera non se limpa. Abril, maio e xuño son os meses máis complicados. Por iso, os alérxicos deben empregar lentes de sol, manter as ventas pechadas, tender a roupa no interior, ducharse ao chegar á casa e, por suposto, nada recomendado ir a parques e xardíns. Se estes consellos non son dabondo, pide cita no especialista.